Marilar, que tal? Benvida. Moitísimas grazas por achegarte á Ferida Aberta no 36. Un placer. Que importante que a caída a elección de Begoña, non? Tendo en conta ademais o contexto actual, non? Que agardas destas letras? A ver, sempre as letras deberían ser para que unha persoa sexa coñecida, e non só para que a xente a lea este ano, sino para que a lean pois máis adiante, non? É dicir, que xente pois que no seu momento non a coñeceu. E ti sabes como funciona agora moitas veces a literatura, por novidades, non? Cousa que eu aborrezo, digo sempre, eu non escribo para a mesa de novidades. Claro, o ano pasado publicouse un libro de relatos, Lobos nas illas, que é do 96. Eu houve xente que leu e me dixo, que parece escrito agora. Digo, bueno, é que, claro, eu intento escribir para que se lea dentro dun tempo, non? E Begoña, claro, eu lera, non, as dúas novelas. Begoña, ademais, claro, como xornalista, bueno, foi unha muller tan comprometida, non, con tantas cousas, que tamén é moi importante ver que nas letras, o sea, que o xornalismo forma parte das letras, non? Isto, vamos, polo menos a xente que, digamos, que presentamos a candidatura, pois, Ana Romaní tamén e tal, o tiñan claro. E entón, ler agora Morgana en Esmelle, non? Porque xa digo que centrei aí, porque despois eu son as persoas que vai falar do Día das Letras, e ese día vou falar de Circe, non? Pero ler Morgana en Esmelle distín, meu Deus, todo isto estaba aquí, e eu algunhas cousas non as lembraba, porque xa, entón, por exemplo, a idea que ten, eu creo, moita xente, non, que leu a novela, pois é moi importante aí que Morgana, que é presentada sempre na tradición artúrica, aparte de presentada de unha forma moi negativa, non? Que, como digo eu, as mulleres que aparecen na novela presentadas de forma negativa, entre outras cousas, porque eran mulleres activas sexualmente, non? E intelectualmente. Entón, claro, isto o patriarcado causalle temor. E unha cousa central na novela, pois é que Morgana e Xenebra acaban sendo cómplices, non? Acaban sendo como irmás, non? Entón, pero hai moito máis, non? Porque está o personaxe de Viviana, a Dama do Lago, e todos estes personaxes son dos mitos artúricos. É dicir, non é que hai Camaño invente unha muller poderosa, non. A Dama do Lago, Viviana, é a que lle entrega, nos mitos é a que lle entrega a espada Excalibur a Artur. O que pasa é que despois, pois hai unha historia posterior da pedra e tal, que supoño que é máis cinematográfico, pero hai películas, a que se chamaba Excalibur, outro día comentando con, bueno, outra persoa que tamén, Claudia Morán, que tamén está escribindo sobre isto, non? E claro, ela decía, bueno, é que eu vi en Excalibur, claro, e na película sí que cando aparece a espada aparece saindo do lago. Pero o digo únicamente porque esta muller, Viviana, está nos mitos artúricos. En a novela desenvolve a dun modo, Begoña, que é impresionante, porque ademais, claro, o importante aquí non é que haxa mulleres que sexan protagonistas, non? Senón que sexan mulleres pois que son intelectuais, que teñen unhas ideas distintas, non? Neste caso, pois, Viviana, porque é casi tan importante Viviana na novela, se lembras, como Morgana, que o que pretende é a difusión do coñecemento, e o que pretende é que ese coñecemento druídico, non? Como segredo e tal, pois pasa a ser compartido por toda Britania, e aí está o antagonismo con Merlín, non? Entón, digamos que é unha historia que eu redescubres un pouco a ler outra vez, diste, pero que idea tan fermosa, porque é verdade, ademais, que é un tema, o de difundir o coñecemento, moi importante, non? E que hai mulleres históricas, non? Non lendarias,
como Viviana que o fixeron e non foi comprendido no seu momento, non? Eu digo, nas Malas mulleres, se aliches e lembras, pois Concepción Arenal, Concha Arenal e Juana de Vega organizan a Sociedade da Madalena e unha escola no cárcere para ensinar a ler as presas. Isto é histórico, isto non o inventei eu. Eu invento como pode ser, en fin, daslle un pouco de carne, faz unha situación, pero foi creada así. Isto é un acto político. O sea, as mulleres nese momento non é que non puidesen participar en política, non podían nin votar. Estamos en 1863. É un acto político, é un acto revolucionario. O sea, vamos levar o coñecemento, vamos ensinar a ler a estas mulleres nun momento en que era o 5% as mulleres que sabían ler en Galicia, dos homes era o 20, me parece, algo así, é dicir, eran pouquísimas, e en España, non? Había unha tasa de analfabetismo brutal. Esa non digamos que estaban no cárcere. Ao cabo duns meses, o alcaide proíbe a escola. Entón, que eu, cando escribín a novela, por certo, non sabía que era o alcaide. Despois, cando escribín con Emma Pedreira, a Juana de Vega, a muller que desafiou o seu tempo, buscando máis datos, pois resulta que era Benito Viceto, é dicir, un destes intelectuais galeguistas, pero un desprezo absoluto por isto. O sea, que máis dá? Para que quererán saber ler estas mulleres ou eu que sei? E entón proíbe a escola. Pero, claro, isto que fan estas mulleres, non? De decir, mulleres fidalgas, pois vamos a ir os domingos, non? Ian cando comeza a escola. Eso está contado nas Memorias da Sociedade Madalena, que é un documento que eu descubrín, eso sí, facendo, teño que escribir algo sobre o documento ese, pero, claro, van os domingos, van no seu momento libre, van a ensinarlle a ler a estas mulleres, pois claro, é así, e isto, pois, Begoña atribúello o sea, digamos, noutro contexto, e non podía saber disto, non? Bastante anterior a Malas mulleres, atribúello a Viviana, non? E é o motivo do seu distanciamento con Merlín, non? Entón, é moi interesante. E despois o propio Merlín, claro que Merlín ao final da novela pois di, a miña vida foi un fracaso porque eu puxen todo como que eu o que máis amaba era a Britania e estraguei a miña vida, non? Entón isto tamén é moi aí eu digo que en fin, desartella un dos esteos dos mitos artúricos, non? Que os mitos artúricos son a patria, a nación, bueno, Britania libre, e que por iso é unha das razóns que realmente en Galicia hai unha tradición da literatura artúrica por esa identificación, pero ao final da novela Merlín di, equivoqueime, non? Isto non pode ser a vida dunha persoa, non? Teremos tempo de analizar a obra e tamén a vida de Begoña ao longo deste ano 2026. Deixounos demasiado pronto, deixounos, efectivamente. Así que hai que volver a hai que reivindicar a Begoña Camaño. Morgana e Circe. Mariler Alexandre, pois moitísimas grazas por pasarte por aquí, foi un placer, unha aperta. A ti, unha aperta. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.